Bueno, hola, son Laura. Eu non fago podcast, pero veño a darvos unha serie de ferramentas que creo que poden ser de utilidade para promocionar os vosos podcast ou contidos en xeral en redes sociais. Veño da Estrada, traballo en Actual Comunicación, que é unha axencia que se encarga da xestión e creación de contidos en redes sociais. E nada, gustaríame comezar lanzando unha pregunta. Se credes que a intelixencia artificial matou, está a matar ou matará a creatividade? Alguén se atreve a responderme? Váleme negativo, positivo? É difícil. A nos gustanos crer que non. De igual maneira que o vídeo non matou a estrela da radio, a intelixencia artificial non vai a matar a rede social, non vai a matar a creatividade. E non o decimos nós, dinos datos. Algúns exemplos. Vamos facer un repasiño xeral por algunhas das estadísticas que nos verte o Informe Digital 2025. É un dos estudos máis grandes en canto a consumo de internet, redes sociais, e agora tamén están a incluir todo o que ten que ver con intelixencia artificial, non? E consumo de outras ferramentas como smartphones ou reloxos intelixentes. Pois ben, como aquí vedes, é unha gráfica simplemente na que di os visitantes mensuais das principais intelixencias artificiais conversacionais, como poden ser ChatGPT, Grok, Gemini, Copilot, etc. Aquí vemos que ChatGPT ten a friolera de 500 millóns de usuarios mensuais. Vale, é isto que nos di? O consumo de ChatGPT non deixa de medrar, igual que outras intelixencias artificiais. Comezamos no 2023 con un 12% de usuarios empregando estas intelixencias artificiais e xa estamos nun 26%. Vale, pero a xente para que utiliza esta inteligencia artificial? Pois ben, para moitas cousas, desde empregalas como terapeutas, de feito é o principal uso, cuestionable pode ser, pero tamén para cousas tan útiles como organizarse na vida, código de programación, pero tamén para xerar ideas e a creatividade. Neste sentido, as principais búsquedas nestas intelixencias artificiais están relacionadas con información que nos pode servir para inspirarnos e tamén para idear e crear, non? Entón, aquí estamos para darvos unha serie de ferramentas que nos van a axudar a ser máis creativos e non a que a intelixencia artificial nos mate a creatividade. Vamos alá, entón. Comezamos por algunhas que nin siquiera son intelixencia artificial, pero que nos poden servir para inspirarnos. Un exemplo claro que seguro que moitos de nós coñecemos é Google Trends. Google, como buscador, ten unha plataforma que recolle todas as tendencias a nivel global, local ou no ámbito que desexemos buscar. Podemos facer unha búsqueda de dúas maneiras. Unha búsqueda máis pasiva que nos dá os temas principais en tendencia. Este sería un exemplo de fai apenas uns días. Pero tamén podemos facer nós a nosa propia busca de termos que nos interesen ou que queremos comparar. Por exemplo, un caso práctico, decidín buscar podcast, e isto non só nos sirve para ver que termos son tendencia ou cales son máis populares, senón ver en que momento. Como curiosidade, se vedes aquí, hai como unha curva do nivel de búsquedas e casualmente resulta que todos buscamos podcast de madrugada. Entonces podería servirnos a nós como creadores de podcast pois para saber en que momento sería idóneo para lanzalos. E despois tamén se pode buscar, como vos decía, por rexións. Podemos escoller como está o tema dos podcast en Galicia, por exemplo. Seguinte, similar a Google Trends, temos plataformas como Answer the Public ou Also Ask que nos sirven para buscar cales son as buscas reais de usuarios e que preguntas derivadas se verten a raíz delas. Explícome. Unha vez máis, un exemplo sería o podcast. Pois buscamos nesta plataforma o termo podcast e danos unha serie de preguntas que os usuarios fan en relación, o que nos pode servir para crear contido, para ter novas ideas para a creación destes podcast, etc. Seguinte, outro elemento fundamental que tampouco implica necesariamente intelixencia artificial
e que é unha ferramenta hiperútil tanto para consumidores de novas de redes sociais como para creadores de contido, que serían os lectores de feed. Os lectores de feed, que seguro que moitos de vós xa os conocedes, son as plataformas que reúnen os contidos de outras. Desta maneira, podemos escoller que se nos mostre nestas plataformas, que serían un exemplo InnoReader, Refind ou Feedly, pois as novas de El País, os tweets das persoas que sigo, que se me mostren os podcasts que sube o Exército Mequemeque, por exemplo, e mostraránsenos todas desde esta mesma plataforma sen necesidade de consultalas todas por separado. Seguinte, que é o que nos interesa, a chicha. As intelixencias artificiais son maravillosas e estupendas para buscar información, sempre con criterio, obviamente, e para inspirarnos. Estas son algunhas das múltiples que existen. Temos dende ChatGPT, a que coñecemos todos, Copilot, temos DeepSeek, temos Gemini, temos Claude, Glass, Perplexity, Litmaps e ResearchRabbit. Por destacar algunhas delas que quizáis son menos coñecidas ou que non usamos tanto, estaría esta, que sería Perplexity, que ademais de ser unha intelixencia conversacional como pode ser ChatGPT, funciona a modo de buscador. Desta maneira podemos consultar a información que nos queiramos e, ademais de darnos esa resposta xerada por inteligencia artificial, tamén nos vai a dar novas relacionadas con esta temática e outras tendencias. Logo, estas dúas, Litmaps e ResearchRabbit, están xa máis orientadas cara á literatura científica. Neste sentido, se estamos a realizar unha investigación documental a raíz dun tema que queiramos incluir no noso podcast, por exemplo, vai nos dar artigos en referencia a un autor ou a un tema, e pode nos resultar interesante. E xa por último, vou falar un pouquiño de Glasp, que últimamente está a ser o meu mellor amigo por varios motivos. O primeiro deles é unha plataforma moi útil para o lector. Sirve con registrarse, ten unha versión gratuita, entonces maravilloso, nos gusta lo gratis, e sirve simplemente para subliñar contido online e que se nos recolla nesta plataforma. É dicir, estamos lendo, imaginadvos, un artigo sobre inteligencia artificial, queremos subliñar unha cita e esta aparecerános na plataforma. Outro aspecto maravilloso, que transcribe audios. E non só en castelán, inclúe galego e faino increíble. De feito, este é un exemplo do podcast de Cantares e Cantareiras, que incluímos o audio nesta plataforma, e esta foi a transcripción que nos deu, que sí que é certo que comente algúns fallitos tontos, pero pódese editar desde a propia plataforma e despois exportar o texto que conseguimos. Outro aspecto moi interesante de Glasp, que nos ofrece un resumo instantáneo do vídeo que estamos a ver. Un exemplo de Exército Mequemeque, que nos vai dando unha transcripción en directo do vídeo que estamos a ver e tamén o pode resumir, se é o que buscamos. Entonces, para aforrarnos tempo, se non queremos ver un vídeo completo inteiro, está ideal. Logo, se falamos de ferramentas de deseño, se queremos crear creatividades para os nosos podcasts, orientado tanto para ter unha imaxe gráfica como para crear contido para redes sociais, creo que o mellor amigo de todos vai ser Canva. Ten unha versión gratuita que está moi ben, pero a miña recomendación é, se vos podedes permitir ou se estades interesados en pagar algunha plataforma para dar ese salto de calidade, recomendo Canva. Hai moitos detractores desta plataforma, é verdad, eu entendo, porque ao final é unha ferramenta que fai accesible para todos o deseño, pero tamén fai que sexa máis fácil atoparse con contidos semellantes entre eles, pero que non só nos ofrece dende plantillas, dende edición de vídeo e de imaxes sinxelas, creación de vídeos, tamén nos ofrece un montón de ferramentas de inteligencia artificial, desde escritura, programación, xeración de imaxes, xeración de vídeos e outras cousas que ten milleiros de aplicacións dentro da plataforma. E agora o interesante, que lle fai aínda máis a competencia ao mundo de Adobe, é que incluiu entre as súas apps Affinity, que é unha ferramenta moi semellante a Adobe, entonces que temble. Seguindo con ferramentas para un deseño gráfico sinxelo, temos Figma, que está orientada máis para deseñadores de webs, que de feito permite crear como maquetas de aplicacións, de redes sociais que nos poidamos imaginar e outros aspectos. Igual a curva de aprendizaxe
está un pouco máis difícil, pero sigue sendo moi interesante. Seguinte, outro semellante, Adobe Express, que ten de interesante? Pois un pouco que Canva tamén ten para crear deseños dende cero, ten plantillas, crea imaxes. Outro, Microsoft Design, tamén crea imaxes. Logo, se xa queremos imaxes reais sin ter que recurrir á inteligencia artificial, temos diferentes bancos de recursos gratuitos. Algúns dos exemplos que vos darán en todos os lugares serán FreePic, Pixabay, Unsplash, Pexels ou Openverse. Algúns deles son completamente gratuitos e outros teñen unha versión freemium, como con todo. E logo, para a creación de imaxes con inteligencia artificial, tamén temos un milleiro de opcións, pero aquí vos dou algunhas. Entre elas, Endless, OpenArt, Dalí, que sería a través de ChatGPT, Midjourney, que sería de pago, pero sí que presume moito de crear imaxes creativas, a verdade é que espectaculares, pero vamos a ver un caso práctico. Pedinlle a unha inteligencia artificial que se chama Stable Diffusion, que non fai falta nin registrarse de aí que usase, pois adxuntelle, como vedes, o elemento do festival de podcast e dixenlle, créame un cartel con un estilo un pouco retro. Conseguín que fixese isto. Non está mal, mellorable, sí, pero é que a primeira versión que me deu ao haberlle pedido un estilo retro situou Fen en Estados Unidos. Entonces, está ben, pero sempre hai que traballar moito os prompts que lle damos, non esa mensaxe que lle introducimos para que nos dé os resultados desexados. Outro exemplo, se queremos unha imaxe perfecta, temos que recurrir a Gemini, que teñen a súa inteligencia nano banana que fai cousas maravillosas. Aquí vou facer un pouco promoción do meu maravilloso perrete. Adxuntei o cartel do festival máis unha foto que tiña a man do meu can e pedinlle que fixese unha cousa que combinase ambos elementos e me mostrase unha rúa cos cartéis e con este can paseando. Pois bueno, bastante óptimo, non? Poderíamos seguir depurando, non? Pero isto sería pois o primeiro resultado que nos daría, que non está nada mal. Que máis? Despois, se o que queremos é crear vídeo, aquí ven a parte graciosa. De igual maneira, hai moitísimas máis ferramentas, unhas son de pago, outras non, unhas teñen unha versión freemium que nos limitan os créditos e, por tanto, a xeración de vídeos, pero vou vos a destacar estas de aquí. En primeiro lugar, Runway. Pedinlle, unha vez máis, a mesma foto, que me animase o can e que aparecese un polo. Pois, bueno, algo fixo. Non está nada mal. Logo, pedinlle a Whisk, que é unha ferramenta de Google, é accesible para todos se temos conta de Google, que funciona a través de adxuntar imaxes xa existentes. Adxunteille esta imaxe, adxunteille outra que non puxen aquí, que era unha botella de cristal, e dixen, vale, pois a ver que faz, que pasa? E deu-me. Casi nos quedamos xordos, pero todo correcto. O seguinte exemplo foi con Flow, tamén é de Google, que últimamente está sendo nova porque actualizaron Veo, agora están no Veo 3, que é a inteligencia que empregan, e pedinlle, pois, creo que todos recordamos esa peli que agora mesmo non me recorda o nome, que eran unhas galiñas que intentaban escapar dunha granxa que eran estilo plastilina. Non recordo moi ben o nome. Pois eu dixen, e se lle pido, pois, que aparece un home pola rúa camiñando, que se pare, lea o cartel e diga, pois eu vou a ese festival, a ver que pasa. Pois este é o primeiro resultado que me deu. Isto é un exemplo de como se ve a plataforma, que é cuestión de chafullar e seguir probando hasta que nos dé o resultado que nos guste. Este é o primeiro resultado que me deu. Eu apúntome ao festival, aquí está o melloriño do podcast en galego. Non está mal, hasta fala en galego. Ten que entonar un pouco mellor, pero bueno. Vale, e logo, volvendo un pouquiño ca edición de vídeo, de igual maneira que vos comentaba que Canva é unha ferramenta perfecta para todo o que ven sendo deseño, é que eu pagaría por ela. Outro exemplo de ferramentas polas que pagaría sería CapCut. Aforra un montón de tempo e é maravilloso e estupendo. Por qué? En primeiro lugar,
podes engadir narradores. Ti engades un texto e decides entre 261 versións que voz queres para a túa narración. Xenial. Logo, se o que temos é un vídeo podcast, por exemplo, e queremos subir a redes pequenos fragmentos, pois ten unha función automática que che xenera subtítulos, lo cual está maravilloso. Aspecto en contra, non o ten en galego. Entonces, se o podcast ten en galego, xera os subtítulos en castelán e hai que ilos correxindo. Pero, en termos xerais, funciona bastante ben e non perdes demasiado tempo. Despois, ten moitos efectos, é moi sinxelo de usar e é maravilloso. Non me pagan por isto, pero é que é maravillosa esta plataforma. E logo tamén que ten traducción de voz. Podemos engadirlle, neste caso, unha voz en castelán e pode traducírnola ao inglés e parecer que somos virtuosos do inglés sin ser nós nada deso. Vale, e xa para ir rematando, falando de podcast, hai que falar de audio. Pois aquí hai dous exemplos que nos poden ser moi útiles. En primeiro lugar, Headliner é unha plataforma online, isto como todo, volvo a repetir, dá unha versión freemium, neste caso habería que descargalo con marca de auga, pero pódense facer apaños, e o que fai é transformar nunha creatividade con audiograma o noso podcast. Un exemplo, para que se me entenda, isto foi o que fixemos no seu momento para as redes de radiodifusión. Pour aller à la cathédrale, c'est dans quelle direction, s'il vous plaît? Por favor, ¿dónde se va para la Plaza de Abasto? Perdona, com podria arribar al centre social? Para orientarte no mundo do podcast. Festival. Un audiograma, non ten moita máis ciencia. Xa por último, unha ferramenta coa que estamos chafullando bastante últimamente é Suno. Seguramente vos recorden moito a como luce Spotify e realmente funciona un pouco como Spotify. Aspectos a destacar: é unha plataforma na que podemos crear os nosos propios audios, dándolle as indicacións que creamos pertinentes, pero ademais podemos escoitar as creacións de outros usuarios, de aí que se pareza tanto a Spotify. E ten un apartado que se chama Hooks, que semella un pouco a como se visualiza TikTok. Aparecen vídeos de xente cantando e ti podes facer scroll infinito. A miña dúbida, non a teño comprobado, non sei se estas persoas que aparecen son persoas reais e o que é a inteligencia artificial é o son, ou se realmente todo é inteligencia artificial. Vale, entón, como non podía ser de outra maneira, inciso, decidimos crear unha canción para este festival do podcast. Que lle dixemos? Simplemente unha canción que nos ubicase en Fene, que promovese o podcast en lingua galega e que se parecese un pouco ao estilo das cancións de Mondra ou Fillas de Casandra, porque nos apeteceu. Vou vos poñer un mini fragmento xa para despedir este obradoiro dun dos resultados que nos deu, porque outro aspecto de decir é que nos dá varias versións, 2 gratuitas e 2 premium. En este caso, cadrou a suerte de que a que máis me gustou foi gratuita, así que aquí a temos. Na terra do vento, historias no ar, ondas que bailan non paran de falar, palabras que latexan, que fan vibrar, aquí en Fene imos celebrar. Mais que un eco, máis que un son, é a nosa voz, a nosa canción. Onda galega, vai soar dende o fondo. E así sería a canción todo o rato. Se queredes a versión completa, pasamos bola sin problema. E isto sería todo. Moitas grazas pola vosa atención.